No Día Internacional das Persoas con Discapacidade e sumándose ás reivindicacións dunha sociedade máis inclusiva, o campus de Ourense acolleu un acto no que se presentaron os proxectos da área social para a tempada 25-26 do Club Ourense Baloncesto. E se recoñeceu a implicación neles de diferentes entidades da cidade, entre elas a Universidade de Vigo. A nos como universidade nos fai moita ilusión este convenio de colaboración porque o noso campus ten o lema e presume de que ninguén se queda atrás, somos un campus inclusivo, diverso e equitativo, pois estar traballando a prol da equidade entre todas estas institucións que estamos hoxe aquí, pois para nós é unha ilusión moi grande, porque a suma de todos nós fai efectos multiplicativos, non sumativos. Eso que queremos pois destacar hoxe con esta presentación. Cando viñeron a propor esta actividade, pois a verdade é que me gustou moito porque veíase que o facían de corazón e creo que cando se fan as cousas así, pois salen hacia adiante e a verdade é que estamos encantados. Estación Social apuntou a abrangue dende a realización de escolas abertas de baloncesto para persoas con diversidade funcional, actividades en centros penitenciarios de menores, ata ter por primeira vez un equipo feminino e dar pasos na inclusión como a retransmisión para persoas cegas e tamén xordas dos partidos profesionais. Falar dos valores de esforzo, de superación, de cooperación que temos, tamén de respeto, non? Non sempre somos o mellor modelo de respeto no deporte, infelizmente ou desgraciadamente, pero estos son valores que non son únicamente de deporte, son os valores que as institucións que están aquí, que nos acompañan, que nos queremos realmente construan a sociedade, non?